Bueno, usted acórdase como se enteran de que o mataron? Nós? Sí. Pois sí, enterámonos moi facilmente. No día 10 de febreiro foi cando prenderon a meu pai. E no día 11 a mañán, Lucinda veu pola nosa casa para levarlle o desayuno ao home. E miña nai, e miña nai e máis Lucinda, colleron o desayuno. Lucinda xa viña da lá de arriba, miña nai estaba aí, e marchaban as dúas por aquí abaixo, por ese camiño vello, por aí abaixo, que non había carretera, por ese camiño vello para abaixo, a levarlle o desayuno a meu pai á cárcel, miña nai, e Lucinda o home dela. E ao chegarei ao alto do Picoto, viño o veciño para arriba, ca escopeta ao lombo, porque lle tocara a guardia na cárcel, porque quedaban de guardia de noite na porta da cárcel. A cárcel, perdón, a cárcel estaba nos baixos do Concello. A cárcel estaba onde están agora os municipales do Concello. Esa era a cárcel. E entonces, cando elas iban para baixo a levarlle o desayuno, viña ese señor para arriba, ca escopeta ao lombo. Sí. Encontráronse aí no Picoto. E entón, ese señor botouse a rir e díxolle, con estas palabras, dixe: non vaiades a levarlle o almorzo, que xa almorzaron. E elas reventaron a churar e deron volta para arriba. E que a mesma miña nai truiu o desayuno para arriba de volta e marchouse a Gondomar a de miña tía, que tiñan o bar e a fonda ali frente á cárcel, donde está agora a cafetería Venecia. Ese edificio todo estaba ocupado por miña tía. Tiñan bar e fonda aí. E marchou a preguntarlle a miña tía. E cando chegou lá, claro, xa se sabía todo. Xa todo Gondomar sabía que os mataran aquela noite, porque cando foron a buscalos á cárcel, non eran capaces de sacalos da cárcel, porque, claro, as ansias da morte son moi malas de... E meu pai era un home moi valiente e fuerte, alto e fuerte, e eso. E entonces non eran capaces de sacalos. E entonces eses señores falangistas, con bancos e sillas que había no intaviento, empezaron a mallar neles, e romperonlle os brazos, abrironlle a cabeza, e oíanse os gritos alá na feira. Todo Gondomar sentiu os gritos deles na cárcel. Entende? E alá como poderon, sacáronos e leváronos e matáronos alá.